A pulsión escritora pódese adscribir, no meu caso, á categoría das necesidades fisiolóxicas. É dicir, unha urxencia da mesma caste que a fame ou a sede, e mesmo sen pretender rayar na escatoloxía, unha urxencia identificável con calquera sorte de evacuación. Degoro escribir, e a bofé prodígome no vicio, malia que non todo o que se escribe sexa merecente de atinxir o papel impreso. De calquera xeito, o labor da escrita impide que outros demos ocupen o predio da miña consciencia. As motivacións dun pódense clasificar tamén en pulsións de oficio e máis enarroutadas. As motivacións de oficio apazugan as tripas do cerebro e, asemade, reconcílianme coa tribo. Procurando un exemplo na natureza, acaeríanos o cadencioso periplo do tornasol, a flor que de xeito cotiá persegue a estrela na súa viaxe polo ceo. As arroutadas cumpren unha función analxésica, é dicir, análoga á da metadona ou á do licor café. Voltando á natureza, a zuna do congro por trabar a man de que no pescou ou por chimpar da jamela exemplificarían a perfección estas e estoutras motivacións. Concretando o asunto na miña bibliografía, direi que o que me empurrou a escribir o Inventario Xeral da Freguesía de Cerdedo de 2002, o Monte do Seixo de 2008 ou os inmateriais do Río dos Gafos de 2009, vencéllase, como galego que son, coa miña obriga de revelar e enxalzar o noso acervo. Porén, o que propiciou a escrita do Cerdedo in the Voyager 1 de 2004, o Libro das Reclamacións de 2005 ou o Pan para os Crocodilos de 2009 é a certeza, entre outras, de que Galiza aínda non safou das cadeas do colonialismo. Ao meu entender, o país é feracísimo en creadores e creativos, poetas, ensaístas, pintores, músicos, cantidade e calidade. Mais, bardante os galeguistas que acadaron o Estatuto do 36, a nosa terra non deu outra cousa que políticos perralleiros que nin souberon nin saben xestionar a nosa diferenza. E así nos vai.